Casquería e outras vísceras responde a unha necesidade de contar a través dun xeito distópico que sucede no futuro cas identidades minorizadas, non? Minorizadas, minoritarias, e claro, entronca conmigo como creadora no referente á miña esencia, non? Que teño eu na miña casquería, que cal vai ser o meu legado, pero bueno, eu pertencendo a un conxunto social, non? Un conxunto social como a sociedade galega onde o máis común é o autoodio. Iso en que vai desembocar? Bueno, para min unha das opcións é que nos filtremos nas estruturas sociais, unha das opcións como pervivencia, no? da identidade galega. É certo que responde a un momento persoal meu moi concreto, no que fun nai, e claro, eso te marca porque todo o proceso do parto e da maternidade atacan o teu corpo que forma parte evidentemente da tua identidade tamén, e despois te plantexas que vou facer con esta responsabilidade, como vou a educar. En ningún momento me plantexei que os meus fillos foran a un gueto irreal, a unha burbulla de galeguidade, que por outro lado creo que non existe, ainda que hai moitas iniciativas nese sentido que apoio e que me fascinan, pero non ter que ir a buscar nada fora da súa contorna. Entón, cal vai ser a nosa posición con todo este asoballamento? Pois a nosa posición en realidade vai ser un virus. Iso conforma o grosso de Casquería, e por iso tamén me parece moi importante acompañarme dunha bailarina, neste caso Olga Cameselle, que xustamente mantén maior parte do discurso textual na proposta. E despois, por outro lado, teño o meu partener que conformamos Xerpo, que é Alex Sobrino, e como ele encarna esta casquería da que tamén el formou parte, non? En todo o proceso. Despois, na parte externa, si é certo que quixen que a parte estética se desligara un pouco do meu concepto, un pouco para non ter esa xerarquía que ás veces hai na dirección dunha idea que rexe todo, sino que entraran as colaboracións externas a aportar dende o seu punto de vista do que para eles Casquería ou do que para eles a súa identidade. E aí temos a Monse Piñeiro, que fixe un traballo estupendo no espazo escénico, a Natalia Cancela, que o espazo sonoro leva a súa marca, e a estudante de dirección, o Vaquero, estivo aí sempre pendiente, non? Decíame moito traballar cunha escenógrafa dende comezo, porque a distancia que me ofrece ter outra creadora que está construindo a paisaxe onde habitan os meus pensamentos me permite comprobar si en realidade funcionan, non? Entón, claro, o exterior nos leva a un exterior desértico, non? E moi de pó e de rocha, e iso está ben. Os elementos cos que se traballa na peza, a auga e o barro, moi primarios, eles se atopan filtrando terra virxe, non? E a espectadora ve esa cantidade de agua que asola o escenario, que nos fai
que nos fai pensar nun elemento natural que tiña que estar presente. Esta paisaxe que se presenta na peza é desoladora para as persoas que habitan, para esa distopía, pero non para os que non saen na peza. Os que non saen na peza, o sea, esa outra sociedade, todo ve con certa normalidade, todo está ben. Bueno, é unha maneira de enfrontarme ao que non me gusta. Algo bastante filosófico, por eso a presencia de Hannah Arendt. Hannah Arendt pareceme fundamental na peza porque foi unha persoa que durante 2 anos foi apátrida. Foi unha persona que non tiña unha identidade, non tiña unha patria, non tiña os papéis, eses malditos papéis que tanto nos marcan e tanto nos din que son importantes dende pequenos e hai que facer os papéis e tal, e o rexistro e non sei que, e as fronteiras e os papéis pois como ela reflexiona sendo xudea sin perder a obxectividade de todo o que fixo o pobo xudeu e como no seu momento dixo isto non debe ser xulgado por xudeus e como despois a comunidade xudea a expulsou. Gústame moito as incoherencias do ser humano, porque no momento en que hai incoherencias hai pensamento e me gusta asumir esas incoherencias e me gusta retarme como podo eu sin ser brusca defender o que eu sinto como unha identidade propia, non?